De engadir, sigo afirmando que os colexios profesionais hoxe non teñen ningún sentido, é algo anacrónico, anacrónico como casi todo que mantén o goberno da Xunta, incluídas as deputacións, unha estrutura social que non responde para nada ás necesidades actuais. Non se justifica ningún interese público, por moito que se insista, inda o Partido Popular foi incapaz de nomear unha sola cuestión de interese público a que lle dé a resposta á constitución deste colexio. Ni unha, non se lle escoitou. Usurpa funcións de outras organizacións sociais, só representa os intereses corporativos que nada teñen que ver cos intereses da sociedade galega nin coa saúde pública. É unha lei que responde únicamente ao interese de 56 titulados, nin siquiera de todos os titulados. E deixe afora, é dicir, non hai interés nesta lei, máis de 2 millóns de galegos e galegas. É dicir, acaban de lexislar para todos os galegos e galegas 56 persoas. Dende logo, como democracia, deixa bastante que desear. E como interese, tamén 56 titulados dos que haxa en Galicia, non sei cal é o número total de dietistas nutricionistas, pero parece bastante escaso. Unha lei que non vai mellorar para nada nin a vida dos galegos das galegas, nin a saúde dos galegos e as galegas, nin a calidade da alimentación dos galegos e das galegas. Máis lle cumpriría o Partido Popular, en vez de aprobar esta lei e estar tan preocupado por crear colexios profesionais, dar unha alimentación decente ás persoas enfermas que están ingresadas nos hospitais públicos, que cada vez comen máis comida industrial e menos natural. Polo tanto, vou votar en contra deste proxecto de lei e, ademais, quero que conste así, considero que hoxe faremos unha acción ilegal, que será aprobar unha lei que non cumple cos requisitos mínimos para ser lei, a do proxecto de creación do Colexio de Nutricionistas e Dietistas, xa que o non ter demostrado o seu interese público, cuestión que é fundamental para poder constituir un colexio, esta lei que hoxe se aprobará por parte do Partido Popular, entendo que en solitario, constituirá unha nova ilegalidade do Partido Popular. Nada máis, moitas gracias. O grupo do Bloque Nacionalista Galego, señora Prado.